Hoxe falamoslles dunha moza galega que grazas á internet e ás redes sociais está a facerse un oco no mercado textil. Hai pouco máis dun ano creou a súa propia marca de roupa e xa ten no mercado a súa primeira colección que comercializa a través da súa web. Logo de traballar para unha coñecida firma galega do textil, Laura quedou no paro. Foi así como xurdeu a idea de crear a súa propia marca de roupa. Como emprendedora, enfrontas a varios problemas e non só de financiamento. O principal problema que te atopas ahora a emprender é que ninguén te coñece, sobre todo no mundo da moda, pois tens que estar de moda. Entón, tens un longo camiño que recorrer, que te coñeza a xente, que empecen a falar de ti. Pero as dificultades non a detiveron. En pouco máis dun ano xa ten no mercado a súa primeira colección de roupa para muller. O seu centro de traballo é Carral, pero internet e as redes sociais estánlle a servir de plataforma para darse a coñecer. Sobre todo xente pois un pouco que está emerxendo, igual que nos, de revistas dixitais que queren pasar a papel e que din, me gusta moito, se leva moito o tema tropical para este verán, entonces da a casualidade de que nos temos ese estampado e nos están falando moito por aí. Na web baenacode.com amosa as súas propostas para primavera-verán. Di que é unha colección inspirada no ambiente californiano e pensada para unha muller urbanita.